o primeiro texto que vou ler é o capítulo 3º do meu primeiro libro, que escribín sen saber que se ia publicar, escribín por escribir, e que se titula así, Mar do Miñor. O Formiguillo era un barco escaso, resumido, con nariz afiado e as costelas duras feitas de carballo. Por corazón sostiña unha máquina de vapor traída de Bilbao pouco despois da Gran Guerra. Diz que foi a última dunha tirada de motores para un barco militar francés que quedara inacabado, esquecido polo armisticio nun escuro almacén de aldea. O dono do estaleiro de Narón que a comprou levaba tempo escoitando unha respiración lenta e melancólica que o atormentaba polas noites e o chamaba de día en dirección do sol do mañá. Contaba sempre que unha madrugada, farto de non dormir, colleu o seu hispano-suiza e non parou ata chegar á orixe daquel terrible son. Pasou 3 días sen comer, percorreu 800 kilómetros, pero comprou conforto cando atopou un home sentado nunha porta dun alpendre, abandonado nunha profunda e verde ría de Vizcaya. Llevábamos años esperándolo, soltou o dono riseiro sen mediar saúdo. Quen? Preguntou o sorprendido condutor. Ella e yo, respondeu o vasco de traxe gris, mentre sinalaba co polgar o interior do edificio. No pensará llevársela en ese minúsculo vehículo. O Formiguillo, así escrito no casco e así pronunciado polo vello mariñeiro, era un barco especial, nervioso, hiperactivo. Dado o potente económico da súa propulsión, superaba os límites de autonomía de calquera embarcación da frota de baixura. Aproveitaba a súa condición para internarse no océano descoñecido e facer pequenas travesías por maritorios que só formaban parte das lendas dos antigos. Así foi como unha vez atoparon unha serea dormida flotando no pau deitado dun galeón invisible, como divisaron un grupo de illas peregrinas que nadaban en morea cara ao sur, ou como lograron pescar o fillo de Poseidón, despois de que o saltase despistado a cuberta, e que para ser liberado lles prometese protección absoluta no reino do seu pai, de modo que nunca morrerían no mar. O vello sorría no seu cuarto de Celanova a recordar as caras dos nenos cando lles contaba as historias, e todo gracias ao Formiguillo, que ten por corazón unha máquina enfeitizada. Naqueles tempos, Panxón era unha ringleira de casas brancas agochadas entre as dunas, unha continuación ondulada do mar. Conxelado, terra dentro nunha escultura de area rematada con crespóns verdes. Xa nacera o espigón de pedra nos pés do outeiro do Castro, baixo a vista laminada de Monteferro. Camiño arriba, tras un bello arco de 800 anos, agromara votiva unha igrexa de beleza innovadora e adolescente. Dende ese pequeno promontorio, o templo vixiaba o mar do Miñor, inzado de dornas e gamelas bulideiras que repasaban varias veces ao día o camiño de alí a Taballona. Daquel outro lado da baía espreitaba en alto as ondas a Virxe da Rocha, filla tamén do arquitecto Palacios, e que tiña 7 anos máis. O peirao estaba poboado de nasas, angazos, alabardas, rasquetas, redes e anzois, cordais en destinos, restos de palangrillos e outros aparellos da máis variada especie. Todos estaban destinados a extraer a vida do mar e vendela na terra. Ata o 42, ano de fame infinita, aquel era un mercado sen lonxa, onde case todas as capturas se levaban a Vigo no primeiro tranvía da mañá. Había aínda nas patelas bocaladas de ansiedade, peixes na busca de auga nos intersticios do aire. Cos pés no molle, a morada dos pescadores figuraban barcos invertidos postos a secar na area, con tellas de lama por casco e portas pintadas de cores distintas, para que ben distinguisen entre os pares o carteiro, a morte e o cobrador. Agora vou ler o primeiro capítulo do meu segundo libro, que se chama Alana, publicado no 2018 pola editorial Toxos Soutos. O primeiro capítulo chámase As mulleres celtas. Dende a cima do castro, o mar parecía un espello mal rematado, brillante como unha tea de prata e rachado en arestas co sol da tarde. A inmensa bola de gas debuxaba un carril de lume na superficie que tentaba penetrar no esteiro do río os pés do Trega. A Lana entornou os ollos para vencer a venda que Grián, a deusa do astro rei, quería antepor a súa vista. Tendeu os dedos sobre as cellas poadas e fíxolles un acubillo de sombra. Alí estaba, por fin, a embarcación a vela, unha liburna, pequena, lixeira e fácil de gobernar. Tiña un feixe de romanos dentro, exploradores que anticipaban a chegada da gran lexión. Xa invadiran as vilas do sur na desembocadura do Douro e do Limia, marco das terras baixo a protección da súa familia.
Sempre aplicaban o mesmo método. Primeiro estudaban o terreo, facían prisioneiros ou mercaban espías, traidores. Logo marchaban de volta para planear a invasión coa información acadada. Alana estarrecía de rabia e apertaba con forza o puño da súa falcata. Desexaba que fosen 100 naves e non só unha as que marcasen nese momento o mar do seu pobo. Non podía agardar. Non tiña tempo para preliminares. Cubriu coa vista o inmenso campo de auga que se aparaba do horizonte e a decepción queimoulle o peito. Non atopou compaña para o pequeno xoguete que lle mandaba o destino. O romano tardaría aínda en chegar. Respirou forte, soprou de impaciencia e escorregou faldra abaixo cara ao porto natural que as pedras redondas construían aos pés do monte. Deixouse carretar pola gravidade como a choiva nos carreiros. Saltou pasos, esquivou fogueiras de aromas e risadas de neno. Torceu as casas redondas, cubertas de palla, e os agrestes piñeiros que os seus avós plantaran nas bulideiras faldas do Trega. Correu, correu e correu. Correu aínda que non podía. Correu mentres non puido. Correu ata que non puido non poder, ata que os seus folgos morreron na praia, como un esforzo inútil construído de ar e saliva. A Liburna acabou por pasar a tarde de longo. Quizáis buscaba fondeadoiros máis accesibles ou castros peor defendidos, quen sabe, igual Oia, Mougás, Erizana, Panxón, Toralla, Bouzas ou Vigo. A terra dos grovios rebulía inzada de aldeas que prosperaban sobre a costa xenerosa. De entre todas elas, Alana habitaba a máis alta, a máis esgrebia, e ela era a filla da xefa, a filla da guerreira máis forte, a filla da muller que a liña do horizonte engulira nese mesmo mar enxeitado de tormenta. Dende aquel día dos seus 8 anos, colonizaba a praia cada noitiña. Alí vixiaba a pegada baleira da barca da súa nai e debuxaba a narea cando as ondas se empeñaban en roubala. Foi nese punto onde vira o romano por primeira vez, anos despois, cando xa era unha moza expelida. Lembraba o ben, xurdido de entre as sombras dunha lúa ausente, un home pequeno, de cabelo negro como o xisto e o peito enfundado en coiro. Viña só, fatigado e indefenso. Semellaba un raposo magro e espeluxado, tal vez fuxido dunha derrota ante seu pai. Ela tensou cada músculo do seu corpo ao detectalo e condenada amosoulle a espada. El mirouna con desdén e sorriu. Os seus dentes brillaron na noite como os dos lobos que baixan das fragas no inverno. Alana non se arredou. Xa cruzara bestas de peor pelaxe polo fío do seu carácter. Marco contemplou a pose da súa contrincante e recoñeceu nela a garda dun soldado ben adestrado. Maldita estirpe de mulleres celtas. Agora vou ler o primeiro capítulo de Primavera, a Camareira, o cuarto e o libro de poemas. Outro libro premiado, case todos os meus libros son gañadores de premios, e este está publicado pola Fundación Vicente Risco no ano 2023. Luns. O aroma do cuarto lémbrame a pan fora do forno, a infancia na aldea, a aire dos días de verán acabados de estrear. Chamo varias veces, non hai resposta. Non sería a primeira mañá que me topase cun cliente na ducha ou a medio vestir. Ás veces, dáme impresión de que desexan ser sorprendidos. Abrállame a soidade dos executivos, a súa necesidade de interacción humana. E eu sempre reacciono igual. Sorry, vista o chan e sair correndo. Non importa o idioma que falen. Sempre sorry e paso a porta do lado, ata que o hóspede marche. Non hai ninguén. Só queda aire. O usuario marchou facer os seus negocios e abandonou o recendo aquí, arredor das súas cousas, a vixiar os traxes pendurados no armario, as camisas con marcas de dobraduras, as cicatrices do tránsito, a maleta pechada e lixeira de pé, no fondo, o pixama encartado como un mapa de sono no andel, a cama aberta, inmaculada, as almofadas no sitio preciso, a saba arriba, cun lateral sen usar mentres o outro se abre no ángulo xusto, como un papel dobrado por unha máquina, como se o ocupante fixese a cama logo de abrirse dun lado, con coidado, como se quixese deixar unha mínima apertura, unha regaña pola que eu poida entrar e facer o meu traballo. O baño semella un quirófano, nótase o rastro da ducha, un certo nivel de calor, unha faragulla de humidade, nin unha pinga no chan, as toallas feitas un cubo na esquina, a escuma de barbear na repisa do espello, a brocha, o cepillo de dentes, o tubo de pasta e o seu perfume, o que cheira a pan, o que ole a infancia, o que me leva aínda ás horas prematuras das vacacións de verán.
Arranxo a cama na forma estándar do hotel, na corporativa da cadea, calquera que sexa o sentido de cadea. Cubro as sabas coa colcha, tapo tamén as almofadas para que o ripo e o da aspiradora non as alcance. Enchufo o cable, prendo a máquina e comezo a chuchar o recendo, a desfacerme das marcas, a despersonalizar este fogar temporal, esta toba que alguén se construíu con parsimonia nunha cidade allea. Faime gracia. A cidade na que nacín, a que coñezo portal a portal, é un mundo extraño para outros. Pola cantidade de roupa sei que quedará toda a semana. Hoxe é luns, é probable que marche o venres. Ou iso insinúan as 5 camisas que colgan no roupeiro. Unha de reposto, por se acaso. Case nunca fallo, só me despistan os porcalláns. Os que pasan 10 días cun par de camisas e un mesmo pantalón. E non quero falar da roupa interior. Desconecto a aspiradora, recollo o cable e paso ao baño. Esmérome en borrar todas as marcas. Púo o cristal do espello. Freto forte a fregona contra o chan. Engado unha dose extra de lixivia. Pretendo que cando volva cheire a novo, que non haxa un fío de aire usado, que me se esforce por sementar outra vez o seu aroma. Este cuarto é meu. Comprobo as toallas, sei que se duchou, pero non acerto a descubrir cales se usaron. Cambio as todas, as dobradas tamén. E logo o pano, as partículas de pó proscritas no territorio, as mesas de noite cun aire moderno en encaixóns, o cabeceiro da cama, o escritorio a carón da ventá, todo liso, todo fácil de traballar, o deseño de mobiliario aplicado ao forro de tempo, de limpeza. Paso ao escritorio, o pano navega, corre, acelera sobre a madeira, suca as vetas como ondas de carballo, e sobre as ondas un barco inzado de poemas, un libro de poemas usado. Burbullas de aire entre as follas. Miro o reloxo, apértame o pulso, recuperarei a obra noutros lados. Abro o libro, unha folla calquera, escollo un poema, leo un poema, roubo un poema. Non me gusta o poema, deixa o libro no seu lugar, o barco na onda exacta, na coordenada precisa para que o armador non se decate. Varo os poemas, doulles as costas. Ispo as almofadas, abrándoas a pequenas golpes, a ínfimos abrazos, e deitoas no seu lugar. Pouso 2 bicos de chocolate e abandono o cuarto. Levo os versos no nariz, o cuarto en branco e os versos conmigo, o recendo comigo.